Hola, ¿qué tal? Estaredes ahora mismo diciendo "Ch, onde vai? Onde vai o meu vídeo de París de Noia? Me cago! Pois non hai vídeo de París de Noia hoxe. Vai desgracia tamén. Próximamente haberá. Bueno, moi boas a todos, que tal estades? Benvidos a esta morada, esta cova, a Valexo Cova, podese chamar. Benvidos a todos a Cal de Valexo. Que tal estades? Bueno, ahora mismo estaréis preguntando, oyes, que carallo faz aí? Porque non hai robots, nin pantallas, nin orca está tocando, un grupo aí dándolo todo. Que carallo pasou aquí para que teñas ti aquí? Bueno, xa sabedes que eu son Rubén Pérez, alias Valexo, o home que, leva a canle, vale? Non exixe nada extraordinario, Bueno, vamos falar un pouco dunha cousa que me intrigou durante estes últimos días, sobre todo estas últimas semanas. E sobre que vamos falar? Bueno, xa sabedes que fai mes e medio prox subí un vídeo contando, pois, nun ranking as orquestas que a mí personalmente máis me gustaron durante este ano 2017, as que máis me chamaron a atención ou as que, na miña opinión, tiñan algo no que destacaban, sexa porque tiñan un repertorio un pouco diferente ao resto, sexa polos seus arranxos, sexa polo que sexa, eran orquestas que eu a nivel persoal me gustaron e que creo que merecían estar nesa décima posición. E como dixen a posteriori, había moitas outras formacións que merecían estar nesa décima posición, tanto a nivel persoal como tamén a nivel máis obxectivo, pero que credes, eran 10 posicións, era imposible metelas a todas. E bueno, o vídeo dentro do que justou, podemos decir que justou, vamos a deixar aí, tampouco nos vamos a botar aí a la Bartola, non vamos a ser espectacular, pero justou, parece ser que justou. O vídeo creo que ahora mismo está rondando as 800 visitas, ¡Wow! Non é moito. Ten aproximadamente uns 30 me gustas, ten moitas compartidas, sobre todo en WhatsApp. A mí non sei que me dá, que seguro que houve algún representante que enviou por aí as comisións de festas algo. Mira, a orquesta que levo eu para meter aí nesa festa, mira en que posición quedou. Non descarto nada. O conto é que tuvo bastante boa fama o vídeo. Incluso, por certo, César Romero de Cinema fixo alusión a él nunha festa en San Valentín. Espectacular, impresionante, me quedé con la cara completamente rota. E iso me animou, xunto con outra xente que me comentou que quería que fixera máis vídeos alrededor deste tema da verbena, pois me animou a facer novos vídeos da verbena. Iso si, vamos puntualizar unhas cousas que creo que son moi importantes e xa as deixamos agora puntualizadas e xa despois vamos sobre a marcha. En primeiro lugar, estes vídeos vanse subir a unha canle completamente diferente, a outra canle que supoño que deixarei por aí o link para que vos dirixades a ela se vos queredes suscribir. Se non vos queredes suscribir non pasa nada, non gano dinero con eso, pero bueno, para que si vos interesas teñades aí alerta ante calquera publicación de vídeo que haxa ali. Por qué? Porque esta canle de Valexo é unha canle que ten prácticamente 8 anos e sempre quixen focalizar cara as formacións de verbena. Quero que nesta precisa canle que ten tanta historia, entre comillas, sigan sendo os protagonistas as formacións musicais que veñen a nosa verbena. Basicamente que a verbena sexa a protagonista fundamental desta canle. Non quero empezar a facer vídeos eu, e como eu son interlocutor, paso a ser eu directamente o protagonista, e iso rouballe protagonista, ou mellor non, pero que este non é o lugar para facelo. Así que moi probablemente nesa canle secundaria, que non sei como lle chamarei, pois irei subindo vídeos. Non vos preocupar se vedes vídeos de rondallas, vale? Porque subín vídeos de rondallas fai un ano e aí están, para todos aqueles ferrolanos que sean moi ferrolanos e mucho ferrolanos, para que disfrutedes da cultura da terra de aquí. Segundo, se vou facer isto, quero feedback. Que guai quedou eso, quero sensacións, as vosas sensacións alrededor deste tipo de vídeos. Este tipo de vídeos eu non sei ata que punto poden ter cabida neste tipo de canles, non sei que recibimento poden ter este tipo de vídeos, non sei canto público lle pode interesar isto, non sei se a este público en sí tamén lle pode gustar este tipo de contido ou como faigo eu. Entonces, vamos a ir facendo pouco a pouco este tipo de contido, vamos a ir subindo, vamos a ir vendo a vosa reacción, e segundo as vosas reaccións, pois verei o que faigo, si continuo, si paro, si pecho, si xa veremos o que faigo, non? Entonces, gradualmente, pouco a pouco, veremos, irei vendo a ver como é a
a reacción do público da comunidade. De que se vai falar nisto? Pois non lo sei. Isto me pillo de improviso. A xente tal, puxe unha encuesta en Facebook. Por certo, votaron 19 personas, ou 18. Unha locura. Isto nin o referéndum de Cataluña. E dixeron todas que sí, menos unha, menos dúas, na cal me incluyo. Foi la locura. La locura dixen, bueno, pues veña, vamos probar a ver que sale. Entonces, non sei moi ben de que falar. Entonces, neste vídeo que estou facendo agora mesmo, me gustaría que vos deixardes os vosos comentarios na caixa de comentarios, obviamente, de que temas podemos falar. Reflexións da verbena, eu que sei. Tema de repertorios, me gustaría falar do tema de repertorios nas orquestas, Sí, sería bo tema. Por que as orquestas canarias están arrasando en Galicia? Eu que sei, calquer tema que se vos ocurra e que podamos discutir nesta cale, eu farei un vídeo, e a min me gustaría, sobre todo, que vos, que estades vendo isto, que a mellor sodes 20, 30, 500, 1000, 2 millóns, me dá igual, os que señades, que poñades algún comentario na caixa de comentarios que vos tamén deades a vosa opinión, non só deste vídeo, sino de todos os que vai a facer no futuro. Porque isto de facer vídeos aí a lo loco, e non ter ninguna resposta queda un pouco como, un pouco mal, un pouco feo disto. Este fai vídeos a lo tonto pa ninguén, entonces queda un pouco feo. Entonces me gustaría que no caso de que abríramos este baúl, vale, este elemento, pois que vos colaboredes tamén na cale, que deades a vosa opinión, tanto do que eu opino como do que opinades do tema do que estamos opinando, e iso é o que me gustaría a min. Hai algunha xente que me dixo, fai críticas de orquestas, fai reviews de orquestas. Eu fai coas que eu non teño problema ningún, eu non me caso con ninguén. E a min gústame facer, non son un crítico musical ni moito menos, pero a min gústame falar diso. Pero non sei se esta é a plataforma axeitada para facelo. Quizáis as críticas que se poidan facer aquí sobre orquestras poden ser máis ben resaltando o positivo de cada formación, o cal aí estaría bastante ben. Pero non sei hasta que punto pode ser este o lugar axeitado. Vos imaginadevos que hoxe vou a unha festa e mañá vin a 2 orquestas e mañá teño que dar unha opinión sobre as 2 orquestas. Se ninguna desas 2 orquestas me chamou a atención, me gustou, que digo? Non está moi mal. Home, tampouco faría iso, pero non sei hasta que punto funcionaría. Pero bueno, podedes deixar nos comentarios se vos interesa. De todas a todas, se queréis ver críticas de verdad, vos aconsello que os que sodes da zona xanada, vale? Estades no 107.9, aí va la moto. Cajo en tu madre. Entrades no 107.9 no dial da radio da vosa radio e escoitades ali un programa maravilloso. E se non sodes da zona, lo tenéis aún máis fácil. Vais a internet, Google, poñedes Radio Valga, vos aparecerá a radio online de Radio Valga. Ali, os viernes de 8 a sabe Dios que hora da mañá, hai un programa que se chama Palco de Estelas, conducido por Daniel Seijas, que é maravilloso. Ali chamo eu e faigo críticas. E ali vos prometo que conto a verdade toda. E nada máis. Simplemente o que os pido é que deades a vosa opinión, que non me deixedes como un tolo. Ala, madre mía, mira que triste. Este hombre hace vídeos para 30 personas. No, por Dios, contestade, opinade. Poñédemos aí, poñédeme aí nos comentarios o que vos opinades, o que queredes de que se fale, que para iso estamos. E nada, vémonos no próximo vídeo. E que non sei cando será, ni sei de que será. Nos tiramos millas e ao carallo. Para iso estamos. Alá. Atenedevos ás consecuencias. Adeus.